Están os meus festeiros favoritos? Hoxe viñemos aquí, ao corazón do Barbanza, a Porto do Son, para celebrar unha nova edición da Feira Celta que ademais este ano agarda recibir moitísima xente. Imos a dar unha voltiña a ver que é o que atopamos. Viva a Feira Celta! Nosotros llevamos viniendo aquí a Puerto de Son por lo menos 10-12 años. La gente ya nos conoce, bueno, hacemos toda la ruta por aquí por Galicia. Coruña, Pontedeume, Ferrol, O Burgo, más o menos todos los pueblos de aquí, la gente ya nos conoce porque los gofres lo hacemos nosotros, todo lo que hacemos aquí lo hacemos nosotros. Sí, con chocolate, tenemos crepes dulces, tenemos crepes salados, como la gente lo ve que lo estamos haciendo nosotros, pues apetece. Y la verdad que no tiene nada que ver con lo que hacemos nosotros a lo que se come por allí, ¿sabes lo que te digo? Bienvenidos a la Feira de Celta de Porto de Son. Hacemos la masa, que es masa de pan, agua, levadura, harina y sal, no lleva nada de conservantes, y luego se le pone el relleno y se cocina en horno a leña, a 200 grados más o menos. Y este año, pues nada, también hay gente, viene al buen ambiente, sí, 100%, es muy bonita la feria, buen tiempo, buen ambiente, está muy bien. Vindevos todos a Porto do Son, que esta é a mellor festa do mundo mundial, a Feira Celta. E aparte hai moitísimas cousas que ver, mira. Pois é unha festa moi entretenida, donde podes encontrar de todo, donde tes donde comer, atraccións, é super divertido. Eu vexo que ves ben acompañado. Sí, son os mellores, a mellor representación da Feria Celta son esta rapazada toda. Pero ti xa viñeches máis anos disfrazado? Sí. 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 Este ano ves especialmente guapo, non? Oh, como el año pasado. Sí, é o mesmo. Sí. A ver, en neste caso, como fixamos o disfraz? Eu collín un saco de patatas que tiña na casa, funo arrombando, despois fui collendo pedazos de cordas que tiña alí no alboio e funo facendo. É fácil de facer, os celtas facen así a roupa. Vos? As gafas non van no conxunto, eh. Que pasa que co sol. Ah, bueno, pero hai que darlle un toquiño moderno, non? Totalmente, temos que ir prosperando según pasan os anos. Moi ben. A esta feira, dende cando vindes? Desde que se fixo, todos os anos. Entrañable, xa che digo, xa se ve que está o pobo cheo de xente estamos esperando todos os anos a que chegue esta fecha para celebralo. Aquí temos de todo, eh? Somos super celtas. Mira, o Castro de Baruña que tan importante é para Porto do Son? Para Porto do Son, pois, en canto ao turismo, moi importante porque atrae a moitísima xente, sendo de Baroña, é parte da nosa cultura. Bueno, sendo de Baroña, que é para ti tamén vir á Feira Celta, representar a Feira Celta? Pois sinto un orgullo moi grande, sínteste super orgullosa de ter esa sangre. Pois isto é produto de moitos anos. Vas primeiro facendo vestido, logo poslle algo, este ano agregueille pelo, pouco a pouco. Isto fixéchelo ti? Isto, bueno, eu e máis a abuela do meu home. Sí. Bueno, mira, hai que darlle o mérito. Gracias, Elena. Eso, queres mandarlle un besiño? Estou ca miña filla, Chloe. E por aquí por outro lado? É máis unha Carla, unha amiga, bueno, primas, realmente, e Sara. Ves, Sarita? Aquí hai que vir acompañados á feira, porque hai moito que ver. É unha experiencia única, unha experiencia que hai que vivila porque é. Non é solamente cultural, senón que é moi familiar, hai para todas as idades, está genial. Hai un ambiente fenomenal, a xente vese contenta, fai bo tempo. Yo sí, yo soy de Burgos. É a primeira vez na Feira Celta? No, vine ya el año pasado. Que che pareceu? Muy bien, sí. Como está resultando este ano? Mucha gente, máis que el año pasado. Sí? E non que non veñan máis, que isto está a tope. Sí. Eh? Xa chegamos os que estamos. Eu é o primeiro ano que a paso, porque eu vivo en Barcelona fai 50 anos. Ah, e que che está parecendo? Pois moi bonita, a min encántame este tipo de festas. Eu disfruto como enana, como si tuvera 15 anos. Eu vexo, bueno, me dis que é a primeira vez que ves, pero sin embargo o look é o Si, é que había que comprar un saiolo como fora. Fixeches, compráchelo, fixéchelo? No, eu compreino, sí, porque chegamos antes de onte a prisa. Iso é moi sencilliño, pero tamén a adornamos un pouquiño. Hai moitos postos de comida, de para beber, postos de produtos artesanais, moito ambiente, a verdad, tamén. Vos viñeches adrede á Feira Celta ou viñedes á playa e dixeches, va, pois me quedo? No, a verdad viñemos adrede porque temos un amigo que vive aquí e díxonos que estaba moi ben, tal, e viñemos dar unha volta por aquí. Estuve mirando todos os postos, dando un paseo, está todo moi ben e moi bonito. Hubo algún posto en concreto que che gustara moito? Sí, a verdade é que os da comida son todos moi guais, hai comida de todos os tipos, de todas as variedades e gustan moito. Sin embargo, eu vexo que o que levas ahora mismo na man Un mojito. Sí, e que entra primeiro, o mojito ou a comida? Primeiro o mojito e logo a comida. Entón, primeiro vamos a hidratarnos un pouquiño, despois A comer. A primeira vez na Feira Celta? Sí. Que che está parecendo? Moi ben, moi ben. Moita variedade, bueno, está guai. Vos con quen vindes? Con eles dous. Cos nosos amigos. Organiza o Concello de Porto do Son. Tenemos dos técnicas, la técnica de pirograbado y la técnica de transferido de la madera. Depende mucho. Bueno, una es con un pirógrafo, es un boli que quema la madera, tiene más trabajo, y el otro es una impresión láser transferida en la madera con una cola especial. La gente hay y va poco a poco. Nosotros más o menos, nuestro público tiene una edad entre 20 y 30 años. O sea, hacemos ruta durante todo el año. Y en Galicia, más o menos julio, estamos todo el julio en Galicia, luego también por País Vasco, Cantabria. Estamos aquí con Miguel Ángel Carrasco, o coordinador da Fragua de Vulcano. Nos podes comentar un pouquiño como foi organizar todo este evento? Bueno, pues complejo y entretenido, muy entretenido. A nosotros nos encanta venir a trabajar a Porto do Son, es un sitio que vive la feria de una manera especial, la gente se viste, se maquillan, y la gente lo está esperando con mucha emoción. Nosotros, bueno, muy contentos de la confianza que nos ha puesto el Concello un año más, y en esta ocasión pues la Fragua Vulcano trae espectáculos de música, de teatro, pasacalles, conciertos, talleres de oficios. Podéis ver a un herrero al final de la calle, por ejemplo, a gente elaborando latón, coronas de flores, jabones. Bueno, hay un montón de demostraciones de aquellos oficios de antaño y sobre todo muy buen ambiente. Buen tiempo, ayer tuvimos un poquito de momentos pasados por agua, pero ya te digo que la gente aún así no nos falla, porque es un evento ya consolidado año tras año. A mí me gustaría saber, non sei se tes constancia, de cantos postos hai por aquí entre artesanía ou... Es fácil porque es un centenar. Es, exactamente son 100, Y bueno, pues repartidos por la calle principal, por las calles aledañas, por la plaza y por el paseo que hablábamos antes. Y la verdad es que bueno, espacioso, tiene que pasear un dragón por aquí, o sea que tenemos que dejarlo muy amplio y para que haya, pues eso, que el público disfrute con la seguridad también de que pueda acceder cualquier tipo de vehículo, etcétera. Todo este tipo de medidas que hay que tener en cuenta a la hora de organizar algo así, ¿no? A mí me gustaría saber tamén, bueno, entre estes 100 postos que hai, que podemos atopar? Si damos unha voltiña por aquí, que vamos a ver? Pues eso es lo bueno. En realidad el valor del mercado es lo que hay encima de las mesas, ¿no? Y aquí la verdad es que hay oportunidades. Hay artesanos que si no los vas a comprar aquí, bueno, los puedes comprar en otro mercado que los encuentres, pero no se encuentra por este canal de internet o por alguna tienda, porque son productos exclusivos. Ahí mismo, por ejemplo, hay unos bolsos que los hace de la mano, pues no hay uno igual. Al fondo aquí a la derecha hay una chica que elabora unas alpargatas, ellas también personales. Hay mucha gente que hace bisutería propia con resina de flores, que cada pieza es única, o con fimo que hacen a mano y que cada pieza es única. Entonces, eso es realmente el valor de este tipo de evento, el que la gente encuentre este momento como una oportunidad donde conseguir una obra, un objeto o algo que si no consigue aquí va a pasar el tren y no va a poder conseguir. Por todo eso no falla. La gente se echa a la calle y disfruta, los espectáculos, están preguntando a qué hora es esto, a qué hora es esto otro, y siguiendo todo el recorrido, la verdad es que en ese sentido trabajamos para la gente, o sea que es lo más importante es la gente. Imaxino que non é a primeira vez nesta festa. No, hai todos os anos e estamos encantados. É unha festa agardada para os Sí, porque ademais que está super genial porque hai un montón de actuacións, ao mellor en comparación con outras que hai por aquí cerca, pois é das que hai máis actuacións, sobre todo para os nenos, ven así os trasnos e estas cousas, e está genial, está genial. E hai cousas interesantes, as velas de cera, por exemplo, cousas que ao mellor non ves habitualmente. Bueno, en xeral, casi todo non son cousas que podas encontrar en calquer sitio, sabes? Cousas artesanales, feitas a man, moi ben, en general, moi ben todo. Eu merquei e logo pois fun poñendo cousas por separado, axustei, etcétera, e o maquillaxe pois como saíu, porque foron inspiración libre. Bueno, pero o maquillaxe está moi ben, eh? Sí, está guai. E que vos está parecendo? Ah, moi guai, nos mola un montón. Sí, moi completa, moitos postos, moito ambiente, guai. Vos viñachedes aquí porque vos sonaba a feira, porque algunha vez alguén vos falou ou porque dixeches, va, vamos ata Porto do Son a ver que atopamos? Nos comentou unha amiga que ten un piso aquí, levaba, eu no meu caso levaba anos querendo vir. Bueno, este ano pois tocou. Cumpleu as expectativas? Sí. De sobra. Sí, de sobra, sí, superou. Estamos aquí con Alicia Martínez, a concelleira de Cultura do Concello de Porto do Son, e nos gustaría saber como foi preparar este evento. Bueno, pois preparouse con moita ilusión, con moitas ganas, porque a xente estaba deseando xa que empezara, sabes? Levamos dun ano para outro xa ilusionados e bueno, pois aí estuvemos traballando día a día, falando con moita xente para que pudera vir, asistir, e bueno, e ahora disfrutando xa, por fin empezou, por fin o temos aquí. E que aparte non podemos esquecernos, no, que aquí está o Castro de Baroña. O Castro de Baroña, emblemático Castro de Baroña, donde non é por nada, pero o Castro de Baroña ten unhas vistas bonitísimas e a posta de sol é a máis bonita que poda haber. No... Zona, sin dúbida. Sí, o Castro de Baroña é, bueno, que vamos a dicir? Que vou dicir eu do Castro de Baroña? Que o teño de frente aí na casa, non? Entonces, bueno. E agora nada, estamos esperando a que comece o concerto celta. Sí, ahora mismiño xa están ahora afinando a gaita e disfrutar deste concerto porque é maravilloso. Estou deseando, vin a propósito a escoitar o concerto celta, que tanta ilusión me facía. E bueno, deseando que empece o concerto, como ben dixemos. Estades convidados todos a vir á Feira Celta de Porto do Son, que é a feira que vos transporta, que vos leva a un mundo máxico de alegría, de meigas, de meigallos, de dragóns e de fuego para os pequeniños, e contos inolvidables, e lendas inolvidables. Vinde todos á Feira Celta de Porto do Son. Chao! Primeira vez que ves á Feira Celta? No, eu veño todos os anos, xa meus pais desde que teño razón de acordarme da festa, sempre me traían a primeira vez, a verdade é que vin con unha veciña e un home, e nós primeiro non tiñamos moitos cartos, e cun home dun tenderete vendemos unhas calabazas pequenas que pintáranos e tal, e gracias a eso, a primeira vez que vin, fixen un tatuaje de henna, o que me marcou e me gustou moitísimo esa festa. E por iso agora ti non ta podes perder. No, eu non me perdo e disfruto ao 100% todos os anos hasta o máximo, todos os días a poder ser, e todo o máximo posible. Sin embargo, eu vexo que, bueno, moito che gusta a festa, moito che gusta a festa, pero onde está o teu traxe? Bueno, a verdade é que o ano pasado sí que vin vestido, pero este ano, como tiña bastantes tarefas que facer, non me deu tempo a preparar a vestimenta. Bueno, o próximo ano eu quero verche aquí, pero co teu traxiño, vale? Sí, mais nas outras feiras celtas que tamén vou, medievales, a verdade é que o paso bastante ben. Chicos, despois de toda esta locura, nós xa nos despedimos, pero non sen antes lembrarvos que se queredes que vaiamos aí a gravar a vosa festa, tan só tedes que chamar ao 986 7107 41 ou ben enviar unha mensaxe ao correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Moitas grazas e ata pronto.